O ciclo da auga. A auga que está en estado líquido coa calor do sol se transforma en nubes. E iso se chama evaporización. Despois, a vapor, as nubes están en estado gasoso. E cando baixan as temperaturas, chove. E iso se chama condensación. A auga está en estado líquido. Despois, cando se baixan máis baixas as temperaturas, a auga se solidifica e está en estado sólido e nevado. Despois, a neve que está en estado sólido, coa calor do sol derrítese e iso se chama fusión, está en estado líquido. Despois volve ao mar, a auga regresa ao mar e ali evapórase de novo e comeza de novo o ciclo.